A petición dun punto de encontro familiar na comarca do Salnés vai ser tratada no vindeiro pleno da Mancomunidade. A demanda parte da asociación SMAR, que leva tempo percorrendo as distintas localidades da zona na procura de apoios para instar a Xunta á creación deste servizo. Dende o ente supramunicipal explican que van tentar crear un punto de intercambio familiar fora da rede da Xunta, que xa ofrece ese servizo en Pontevedra. Do que se trata, di Gonzalo Durán, é de prestar un servizo que evite prexuizos aos menores. É un servicio que hai que dar, é un servicio que, de momento, pois non se está dando, estánse entregando na policía local, por exemplo, que fai Milanova Policía Local. Home, entregalo na policía local non é un sitio idóneo, sobre todo para os pequenos, non é un sitio amable, digamos, de ser entregado. Cumplen perfectamente os policías, hai que dicilo, que a súa labor. Un asunto complexo, din dende a Mancomunidade, pero que atopará solución, tal como demostra o historial de traballo do ente comarcal noutros retos, como por exemplo a creación do CIM do Salnés. O Centro de Información a Muller, no que participan Cambado, Ribadumia, Meis e Vilanova, atendeu entre os anos 2013 e 2017 11.000 consultas de mulleres. Nese tempo foron atendidos máis de 180 casos de vítimas da violencia machista. Tamén destacan o Servizo de Igualdade. O noso Servizo de Igualdade quere ser un exemplo que se implante dentro da Federación Española de Municipios e Provincias. É dicir, queren que non sexamos un exemplo a nivel nacional o que se está facendo nesta comarca. Entonces podemos decir, sin ningún tipo de cortapisa, que somos un referente non só en Galicia, sino tamén nacional. Mostrado o seu traballo, tamén o seu intenso programa de actividades. Ata finais do ano, o CIM do Salnés ten programado un completo programa de accións formativas, entre as que salientan as que se imparten nos centros educativos. Temos dous tipos de formacións, unha en primaria que se chama Abre os ollos á igualdade de xénero no fogar, no que falamos de estereotipos, igualdade de xénero, conductas de igualdade, fomentando as boas prácticas. E agora tamén estamos en secundaria e en FP tamén, dando unhas charlas sobre curtometraxes e monólogos contra a violencia de xénero. O programa de actividades complétase con cursos de defensa persoal, charlas, o simposio Móstrate Salnés e a lectura mancomunada do Manifesto contra a Violencia de Xénero o vindeiro 23 de novembro.